O gusto pola lectura converterase nunha festa esta fin de semana en Pontevedra. Volve a festa dos libros da cidade, recuperando o seu formato prepandemia. Tiñamos moita gana de poder celebrar a festa dos libros sen ningunha restricción, volver a recuperar actividades que durante este último ano non se puderon facer. Entre o 8 e o 10 de xullo, 13 librarías da cidade daranse cita na Praza da Ferraría. Alí montarán os seus postos de venda de libros, pero será tamén o escenario dun amplo programa de actividades. Máis de 80 autores, máis de 89 actividades durante esos días, e eu o que lle quero recomendar a todo o mundo é que vaia, que se achegue por alí, que vaya sin prexuizos, que pregunte, que consulte, que lle pregunte, que para eso están alí e estarán encantadas de facelo os libreiros e as libreiras, que se deixen aconsellar. Haberá sinaturas de libros, encontros con autores, presentacións e conversas. Cada xornada comezará con actividades pra cativada e o venres e o sábado despediranse con concertos. Este ano a Festa dos Libros recoñecerá a traxectoria de Diego Ameixeiras. É unha persoa que pola súa traxectoria este ano adicarlle este programa especial que se fai a un autor ou autora durante a Festa dos Libros. Recientemente Premio Nacional da Crítica, e ademais vai estar conversando con Mercedes Corbillón e os dous foron Premio Follas Novas. Dende as librarías agardan con ganas esta cita, un momento de encontro entre os profesionais do sector e os amantes da lectura. En principio xa é un gustazo achegar os libros á rúa, estar todos xuntos. Este ano o que máis me chama a atención do programa, ademais, é que hai moitísimos xéneros, tocamos moitísimos palos, non só é narrativa, non só é poesía, non só é infantil e adulto. Temos ciencia, temos arte, temos divulgación. A programación inclúe a celebración dun faladoiro sobre memoria histórica o venres e un encontro sobre literatura e divulgación o sábado. Ademais, autores como Manuel Jabois, Juan Tallón, Arantxa Portabales, Diego Giráldez, Cristina Pato ou Xosé Monteagudo pasarán pola festa.